Francisco asumiu o pontificado o 13 de marzo de 2013. Con 76 anos e procedente da Arxentina, convertiuse no Papa 266 da Igrexa Católica, o primeiro non europeo. Jorge Mario Bergoglio naceu en Bos Aires en 1936, fillo de emigrantes italianos, diplomouse como técnico químico e foi profesor de literatura e de psicoloxía antes de optar polo sacerdocio e ingresar nos xesuítas. Como arcebispo de Bos Aires participou no conclave en que foi elixido o seu predecesor, Bieito XVI, co que nunha situación insólita conviviu durante unha década. Durante os seus anos en Roma, o Papa Francisco apostou por facer da Igrexa Católica unha institución máis aberta e máis transparente. Unha das súas medidas foi a creación dun secretariado para a economía para supervisar as finanzas do Vaticano. Pero a gran reforma do seu pontificado foi a aprobación dunha nova Constitución apostólica que reemplazou a promulgada por Xoán Paulo II en 1988. Supuxo unha reorganización profunda da curia romana que descentralizou o seu poder e abriuse a persoas laicas e a mulleres. Dentro dela enmárcase a Comisión para a Protección de Menores, que o Papa puxo en marcha para acabar cos abusos sexuais na Igrexa. O Papa Francisco abriu portas tamén na loita contra a homofobia, autorizando que a Igrexa bendiga as parellas do mesmo sexo en unións civís diferenciadas do matrimonio sacramental.